Oes, ti vas coller francés? Pois claro, senón non vos a París. Ai, sí, mirade que ben o pasaron este ano en terceiro e cuarto da ESO. Visitaron moitos monumentos e pasaron fenomenal. Pero espera, que esta é a última actuación e eu quería despedirme dos de cuarto. É certo, vive aquí, compañeiros. Grazas a todos, foi estupendo pasar por o FEAL e compartir estes anos con vosotros. É unha mostra deste vídeo que fixemos en París. Grazas a todos, foi estupendo pasar polo FEAL e compartir estes anos con vosotros. Unha boa mostra este vídeo que fixemos en París. Moitas grazas a todos por vir e felices vacacións. I just wanna dance. Sweet Halloween. I just wanna dance. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas tourner. Ce genre de gars qui ne peut pas. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi. I said I want Na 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 na.